Gracias, presidenta. Unha muller, dixos así, aquí, asasinada cada semana, 830 oficiais dende 2003 e unha violación cada 8 horas. E é probablemente o máis visible, o único visible do machismo no Estado español, cunha lei de violencia de xénero que non se cumpre en moitos termos e cunha lei en Galicia que tampouco se cumpre na súa totalidade. Desgraciadamente, ese machismo que mata non é solo violencia entendida como tal nos regulamentos e nas leis. O machismo non é só a violencia física, nin siquiera o maltrato psicolóxico máis evidente. O machismo nutre a violencia, por iso o machismo mata. Non só é responsable quen pega, quen maltrata, senón tamén quen consinte, quen mira cara a outro lado, quen discrimina ou quen minimiza o machismo existente tamén nos grupos políticos. O venres pasado coñecíamos, dixos aquí tamén, un dato terrible, que o 63% dos directores e directoras dos centros educativos galegos detectaban pois, que a maioría dos nenos e nenas consideraban a mulleres e homes desiguais. E o 60% considera que os materiais empregados, sobre todo os libros de texto, siguen contendo prexuizos e estereotipos de xénero. No pasado pleno xa dixemos que a feminización da pobreza, a desigualdade social e económica das mulleres xunto coa educación non igualitaria eran probablemente o cerne da desigualdade do machismo. Trasladamos tamén a gravidade que supón o incumprimento dos mínimos contemplados pola Organización das Nacións Unidas deses suspensos relativos a CEDAW, a Convención para a Eliminación de Todas as Formas de Discriminación contra a Muller. Lembramos no pasado pleno a fenda salarial que en Galicia ronda o 20%, falamos das diferencias nas cotizacións á Seguridade Social e nas pensións posteriores, e lembramos que por cada home traballador a xornada parcial hai 2,5 mulleres a xornada parcial, máis do dobre, é dicir, por cada 10, 25. Lembramos que o 60% das persoas que cobran a renda de integración social en Galicia son mulleres, lembramos os recortes en dependencia e como nos afectan a dobre ou tipo de desigualdade tamén para as mulleres migrantes, pero o Grupo Popular decidiu que non había que tomar ninguna medida en relación coas recomendacións dese Comité da ONU. E a pesar das demandas, na Comisión Non Permanente para a Igualdade entre Mulleres e Homes deste Parlamento, a pesar de todos estes testimonios, porque levamos xa prácticamente 2 anos, e dese incumprimento da legalidade denunciado por parte de moitas das mulleres e moitas das persoas que viñeron comparecer, seguimos tomando como excusa que non temos sobre a mesa o ditame da Comisión como para tomar as medidas, como si o Goberno non tivese capacidade legislativa para corrixir ou implementar medidas que corrixan esas cousas que non se están a facer ben. Falamos ata saciedade precisamente das axudas periódicas ás vítimas, como exemplo paradigmático de algo que foi denunciado en múltiples ocasións e que incluso pues, foi negado de entrada en varias ocasións por parte do Partido Popular que non se poidesen solicitar estas axudas durante a totalidade do ano. Non sostiñase en contra da realidade que durante todo o ano se podían solicitar unhas axudas, como sabemos todas e todos que non é. E a día de hoxe non se correxiu nin siquiera iso, que como o poño de exemplo, porque o falamos moitas veces, é o como máis evidente e non necesitamos para eso ter un ditame dunha comisión de investigación. Non? Falamos ata saciedade da ausencia de formación suficiente na función pública e nos operadores jurídicos, o trouxemos moitas veces aquí e non se tomou ninguna medida real. Nos imos a apoiar esta proposición non de lei, pero denunciamos dende aquí que non observamos ninguna vontade real nin por parte do Goberno Popular nin por parte do Grupo Popular para traballar contra ese machismo de maneira real. E, desgraciadamente, eu lamento sinceramente aquí a emenda do PP, porque eu son moi respetuosa e non vou a contar aquí o que se discuten nas xuntanzas privadas, pero o Goberno citounos as voceiras da Comisión de Igualdade para facernos unha proposta en materia relacionada con esa catalogación do termo feminicidio e o que comportaba, e antes de que teñamos unha xuntanza as voceiras para decidir que imos facer relativa a esa proposta, resulta que xa ven nunha emenda do Partido Popular. A min pareceme unha falta de respeto total ás voceiras da Comisión. Non sei para que nos consultan nunha xuntanza.
esperanza. Llevamos 3 años picando en pedra aquí en este Parlamento en materia de igualdad y, mientras tanto, y remato ya, a desigualdad de cada día, ¿no? Para todas las mujeres en nuestro país. Mientras tanto, y mientras seguimos discutiendo aquí, repito una vez más, una mujer violada cada 8 horas y 830 asesinadas en todo o Estado desde el año 2003. Gracias, señora Soya.